Hola, son Daniel Castro, teño 27 anos, son de Ribadeo e teño sorte de ser deputado autonómico no Parlamento Galego. E ainda teño máis sorte de encabezar a lista do Congreso dos e das deputadas pola provincia de Lugo para ser ese deputado que estamos seguros e seguras de que sacaremos para representar a provincia e o país no Congreso dos Deputados. Pois é unha honra, sobre todo, por dous motivos. O primeiro, por representar este territorio, esta provincia, a provincia de Lugo, que é unha provincia que foi esquecida polos gobernos do Estado durante moitos anos, xa décadas, daba igual que gobernasen os vermellos ou os azuis. Estamos fartos, por exemplo, na Mariña, e vos é ribadense, de ter esa autovía, esa A74 que nos levan prometendo dende hai máis de 20 anos e nada vimos dela, ou de ter que coller a veces o tren, un tren casi que é máis do século XIX que do século XXI. Seguimos incrédulos e incrédulas ao ver como unha cidade de 100.000 habitantes siga sen estar conectada polo tren co resto do país. Pero tamén por outro motivo é unha honra para min, porque basicamente podeño a oportunidade de ser a voz da mocidade no Congreso dos e das Deputadas, e é algo moi importante para o BNG. O BNG aposta pola mocidade, polas súas políticas que se ven nos concellos, no Parlamento Galego, no Congreso dos e das Deputadas, e tamén se ven a listas. En este caso, eu teño 27 anos e, sen dúbida alguna, estamos totalmente preparados para facer a mellor defensa deste país e da xente máis moza. A vivenda é o principal problema da mocidade. Non entendemos como pode entrar dentro da normalidade que rapaces e rapazas vayan con medo a entrar en Fotocasa ou en Idealista, en calquera tipo de web, por ver as cifras que van ter que ver e por saber que non van poder pagar eses alugueres. Para nós, unha lei de vivenda ambiciosa, que a vivenda sexa algo normal, porque ese dereito é algo principal. Que a xente poda escoller como construir a súa vida, como construir o seu futuro, como compartir a súa vida, que a xente que queira, iso fai falta unha vivenda digna. A verdade é que non é entendible como para calquera goberno que marchen 200.000 mozos e mozas galegos nos últimos 10 anos non é un dos principais temas a tratar. E esta marcha non se fai, como dicía moita xente, por amor á aventura ou por amor a viaxar. A xente marcha porque non pode traballar do seu na súa terra. Cando estaba toda a Mariña mobilizada pola intervención pública de Alcoa, a única solución para manter o emprego, o que víamos é como o BNG votaba o mesmo no Parlamento Galego, nos concellos, nas deputacións, e logo tamén votaba o mesmo no Congreso dos e das Deputadas. Pola contra, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, cando se ia chegando o tema a Madrid, digamos que Génova e Ferraz non lles deixaban facer esa defensa da que tanto presumen de Galiza. Pois pódese dicir que votar o BNG é un win-win, porque ao final gañamos todos os galegos e todas as galegas. Gañamos na defensa do territorio, neste caso da defensa das necesidades da provincia de Lugo, e tamén na defensa dos dereitos dos galegos e das galegas ás 24 horas do día, os 7 días da semana e os 365 días do ano. Votar o BNG é un win-win tamén porque lle paramos os pés á dereita e a ultradereita, paramos os pés a Feijó e a Abascal, esa combinación fatal que vai facer que o noso país vaya a menos, como fixo tamén na Xunta de Galicia. Como dixen, o voto útil neste país, o voto útil en Galiza, é o Bloque Nacionalista Galego.